Para ti sempre é entroido ou como é? Para todo o mundo debería ser sempre entroido. A ver, en realidade xa o é. Vivimos nun disfrace repetindo e repetindo un guión prefixado culturalmente desde antes de que nacésemos. Así que eu só cumpro coa expectativa. Xa estiveches lendo a Butler outra vez. A cuarta onda do pensamento feminista vai acabar contigo. Eu non sei se é a cuarta, a quinta ou a terceira. Pero que ben me viñan eses argumentos cando quería correr o entroido vestida de cigarrón. Que non me deixaban. Por ser muller. Muller, din. Que saberán eles de xéneros, de sexos, de identidades impostas. Que saberá ninguén. Judith? Judith sí sabe. Ou polo menos pensa. De feito, ela foi unha das primeiras filósofas que rexeitou a diferenza entre sexo e xénero. Porque para ela non hai unha parte biolóxica ou natural e outra cultural. Non. Ambas son construídas. Todo corpo é un corpo cultural moldeado pola narrativa histórica. Sexo e xénero son o mesmo. E o binarismo non é outra cousa que a consecuencia do disciplinamento do desexo. Seguimos falando do entroido. Sempre falamos do entroido. De feito, se Butler non fose dos Estados Unidos, eu diría que a teoría queer naceu en Berín. Porque ti, cando miras un cigarrón, que ves? Ves un home ou ves unha muller? Un home, supoño. Fan ruido, como os machos, para asustar e exhibir ao mesmo tempo. Inda que esa máscara é algo ambigua. O cigarrón é unha performance. Polo traxe e actúas cun guión. Pois, para Butler, as identidades sexuais tamén son unha performance. Adoptamos a sexualidade que entendemos como natural, desexando o que é diferente a nos, o sexo contrario. E así, todas felices, binarias e heteronormativas. Ata que chega o entroido e podemos ser quen quixermos. Sempre podemos ser quen quixermos. O persoal é político e toda transformación social implica mudanzas persoais. Eu escollo chorar. O enterro da sardiña é o meu día favorito. E sabes por qué? Porque o dereito a ser chorada é síntoma de privilexio. Tras os atentados das Torres Xemelgas, Butler analizou a construción social do que é merecedor de do público, de pranto. E non o é todo. Quero dicir, calquera morte. Non, fíxate nas guerras, que uns son vítimas e outros baixas. Isto ten que ver coas violencias justificadas. Se algo é chorable, entón poñemos todos os recursos necesarios para confortar. Pero, se non nos choramos, enténdese que as circunstancias da violencia son lexítimas. E isto lévanos a outra pregunta. Que é a violencia? Un concepto difuso. Se un cigarrón che zoupa coa zamarra, xa che digo eu que non é nada difuso. A pobreza é violencia? O racismo? O machismo? Está xustificada a forza para combatelas? Semella unha pregunta trampa. Para Butler, a forza está precisamente na non violencia. O importante é actuar, en vez de calar as opresións. Vaya, que deberías poñer aquel traxe de cigarrón, dixesen o que dixesen. O silencio é a condición de todas as opresións. Iso tamén o dixe Butler? Non, Rebecca Solnit, outra americana. Ves que importante é o pensamento das mulleres?